presentarme porque aquí tiña que estar Ana Velleira, pero bueno, non pudo estar hoxe. Encargoume a mí que viñera. Eu son Ana Prieto, son a concelleira de Economía do Concello de Lugo. Bueno, saludar a mesa, Marica Campo, Carmen Díaz Simón, Mayra García, que diputada de Economía da Diputación, Carmen Díaz. Entre os públicos. Bueno, pois pues, se remata o ciclo de conferencias feministas no Bello Cárcere, aquí no Bello Cárcere. Bueno, tamén estou vendo moitas rapazas e moitos rapaces, e bueno, darles tamén a benvida a este faladoiro feminista. Pois ben, como iba dicindo, se remata o ciclo de conferencias feministas no Bello Cárcere, e dende o noso punto de vista, pois con resultado moi positivo. Agradecer, por tanto, o Foro Feminista Maruxa Mallo a súa implicación. Agradecer a Diputación de Lugo a súa participación, pois tanto pois, na financiación e o aporte da RIC, das novas tecnoloxías. Sobre todo, pois as mulleres relatoras de cada faladoiro. E vou nombralas a todas elas. María Valcárcel Tabernero, Cristina Abajo Enrique, María Reimóndez Meilán, María Xosé Porteiro, e hoxe, como broxe de ouro, pois Marica Campo. Agradecerles a elas pois, por permitirnos formar parte do seu coñecemento e aportarnos toda a súa sabiduría na materia. Tamén a todas as persoas que fixeron posible pois, alcanzar os objetivos propostos para esta actividade, que se basearon principalmente en acadar a conexión do feminismo ca cidadanía. Estas sesións pois nos aportan ferramentas e recursos que nos van permitir afrontar debates, axudar a clarificar conceptos, estereotipos, etc., e incorporar discursos e estrategias para fortalecer o empoderamento femenino. Nos axudan tamén pois a coñecer a situación actual na que nos atopamos en cuestións de igualdade. Dan visibilidade ás violencias machistas, afondando na súa orixe e nas súas consecuencias, trasladando á sociedade cuestións actuais relacionadas con dereitos e liberdades das mulleres. Teñen función sensibilizadora, pois concienciar a poboación sobre o seu papel á hora de combater as desigualdades. Fomentan a implicación individual e colectiva contra a discriminación de xénero, que nos permite identificar as causas do estado actual de opresión patriarcal, que son formas sutis de violencia machista, e definir propostas de solución. E por que é necesario todo isto? Pois, polo descoñecemento que todavía hai hoxe sobre o feminismo. É importante pois, para a sociedade luguesa pois, a mirada profesional, persoal e técnica das mulleres máis significativas neste eido. Levamos séculos de andadura, acadando dereitos, pasando dun patriarcado coercitivo a un patriarcado de consentimento, persistindo unha visión androcéntrica da vida instalada social e educativamente, que trae consecuencias violentas que truncan as relacións e ata a vida de moitas mulleres. Dende 1948, a igualdade de xénero é considerada un dereito humano, pero na práctica, aínda falta moito para acadar a equidade entre homes e mulleres. Porque temos un instrumento normativo específico, pero non temos acadado os objetivos que perseguimos, porque os medios non somos necesarios. A necesidade de garantir a igualdade e o respecto aos dereitos das mulleres forma parte da senda social e política no noso país grazas á loita feminista. Acadar a equidade real entre homes e mulleres debe ser un obxectivo básico da nosa democracia. Isto tamén é necesario polo interés en promover o coñecemento desta teoría política feminista e a divulgación das que nos antecederon, silenciadas, invisibles e ignoradas, no seu tempo e na actualidade. Violencia de xénero, as discriminacións salariales e nas pensións, as tasas de desemprego feminino, a
prevalencia de homens sobre mulleres en postos de responsabilidade política, social, cultural e económica, e as enormes trabas para a conciliación entre a vida persoal, laboral e familiar, pois son algúns exemplos que amosan como a igualdade entre mulleres e homens é todavía unha quimera. É preciso promover unha equidade entre mulleres e homens e involucrar tamén a sociedade nesta tarefa. Debemos loitar polo empoderamento das mulleres como medio para garantir a súa participación activa en todos os ámbitos, realizando xornadas formativas e de interese que garden relacións cos dereitos das mulleres e o combate das violencias machistas. Por iso, hoxe, pois, eu e as miñas compañeiras temos a honra de presentar a charla Feminismo e Literatura a cargo de Marica Campo. E agora vou lle dar a palabra pois a María García, que é a diputada provincial de Economía da Diputación de Lugo. Boas tardes a todas e a todos. Estou encantada de participar con vos pois, neste último faladoiro feminista e de ter a oportunidade pois, tamén de compartir e de escoitar as reflexións que hoxe nos van a facer aquí e, sobre todo, pois, a intelectual, escritora e mestra como é a protagonista de hoxe, Marica Campo. Para min é un honor. Seguro que, ademais, as súas intervencións pois, nos van a dar moito que pensar e tamén que reflexionar sobre a importancia do feminismo e do empoderamento das mulleres e, como non, da literatura que así leva por título o faladoiro de hoxe. Eu non me vou a estender moito decir que desde a Diputación de Lugo pois, estamos encantados en colaborar co Concello de Lugo para organizar estes faladoiros feministas, o igual que Ana Prieto, pois hoxe a min non me correspondía estar aquí, senón que a miña compañeira, que son Soles, pois a responsable de Igualdade na Diputación, e que por problemas familiares, pois hoxe non pode acompañarnos, pero que o lamenta moitísimo, da súa parte, pois, eso, disculpas, e que estaría encantada de poder compartir con vos e con todo o público esta tarde. Eu creo que o éxito destes faladoiros, tendo en conta, ademais, que, como decía, pois eu non son a responsable de igualdade, o que me fai, pois, neste caso, ser quizás un pouco máis objetiva, pois que o podemos constatar durante, bueno, desde febreiro, que creo que foi a data na que se iniciaron, pois que tanto polo número de asistentes como pola súa repercusión mediática, tamén, pois, evidentemente, pola calidade dos debates e das ponentes que estiveron con nós, pois iso que é a maior satisfacción para a Diputación. E venen a demostrar que a sociedade pois, que comeza a mobilizarse, por fin, na defensa da igualdade dos dereitos das mulleres, e que somos moitas, pero tamén moitos, hoxe vexo aquí, a moita xuventude, como decía Ana, e para min, pois é unha gran satisfacción. Eu son alcaldesa de un pequeno concello da provincia de Lugo, de Trabada, e a semana pasada facíamos, en colaboración co Observatorio da Mariña pola Igualdade, unha charla café que titulaba pois, a muller como cuidadora, obriga, devoción e outras realidades. E realmente é así. En moitos casos, pois, a realidade é que a día de hoxe pois, se seguen facendo moitas actividades por obriga, xa non só por devoción, pero tamén que temos que buscar outras realidades para empoderarnos e lograr pois, a igualdade entre homes e mulleres. Falaba Ana do patriarcado de consentimento e chegamos a ese punto, pero é verdad que tamén que hai que avanzar moito nas medidas de conciliación laboral e familiar, e cando decimos familiar, pois non nos referimos ás mulleres, senón precisamente ás familias. Os programas de conciliación laboral son fundamentales, pero é importante que todos sumemos neste tema tan importante,
e que de unha vez por todas pois, consigamos a igualdade entre homes e mulleres, tanto na atención e nos cuidados a nosa familia como nos aspectos laborais e económicos, por non falar xa pois, de a lacra que seguimos vivindo nos días de hoxe, lamentablemente, como é a violencia de xénero. Desde a Diputación de Lugo consideramos que é fundamental pois, empezar a educar dende os colexios, por iso, pois, a partir da semana que ven, tamén vamos a desenvolver unha campaña de igualdade en todos os colexios da provincia de Lugo. Eu estou convencida de que se nos mantemos firmes e unidas nesta loita que vamos a conseguir, así que moitísimas gracias e espero que entre todas pois, que veamos un pasiño máis para de unha vez por todas empoderarnos e reivindicar realmente pois, a igualdade entre as mulleres e os homens. Minutiños que non son seguramente de bon proveito a todas e a todos. Simplemente dar as grazas en nome do Foro Feminista Maruxa Mallo á Diputación e ao Concello por posibilitar esta ilusión nosa que surdiu das nosas reunións, simplemente como unha cousa máis, pero sí que víamos necesaria para a nosa cidade, non? Por profundizar un pouco máis no coñecemento feminista. E hoxe que temos aquí, a parte de alumnado da nosa cidade, co seu profesorado, coas súas profesoras, pois, lóxicamente, existen saberes, existen preocupacións, existen debates máis aló dos centros educativos. E, como exemplo, pois, aquí estamos, mulleres e homens de xa entradiños en anos, que seguimos teimando por saber e descubrir cada día máis cousas, non? Así que moitas grazas a todas e a todos os que nos acompañaste nesta xeira. Por aclarar un pouquinho as nosas intencións, porque moitas de nós procedemos do mundo da educación, entón parece que vamos por cursos. Medimos o ano por cursos lectivos. Entón estamos rematando o curso con este último faladoiro. Repartimos uns papeliños con unha intención que sería a de fortalecer aquelas redes que fomos creando, aos poucos na nosa cidade, por iso vos pedimos que se queredes participar nestas iniciativas que pensamos continuar para o curso vindeiro, como pode ser a tertulia radiofónica con voz de muller, as propias reunións do foro que son de autoformación, é dicir, o noso interés é seguir profundizando por os distintos eidos da sociedade, buscando todo este coñecemento das que nos antecederon e tamén poñéndonos ao día con unha visión crítica do que está a acontecer alrededor de nós. Voltando ao faladoiro, bueno, direivos que temos alguna proposta de suxestión, de cambio de formato, mellor, e aquí tamén pedimos a vosa colaboración, que, porque se admiten, desde logo estamos abertas, como non podía ser de outra forma, pois a realizar os cambios de mellora que entre todas e entre todos pois, podamos aplicar a estes faladoiros, non? Para conseguir os objetivos que pretendemos. Ben, eu, revolvendo así pola casa, sempre fago o mismo. Digo, que fago ahora, que digo, de marica é moita marica, ya literatura é moita literatura, que precisamente veño no campo das ciencias, pero bueno, ao final, todos casi necesitamos como alimentación o que se foi recollendo nas obras senlleiras da nosa literatura galega e tamén da literatura universal. É claro, porque tengo un libro que pon as mulleres que escriben tamén son peligrosas, bueno, peligrosas, está en castelán traducido, de Estefan Bolmo, que digo, a ver si marica vai ser peligrosa. Tamén. Bueno, entón, de un outro libro que ponía as mulleres que leen son peligrosas tamén. E, o mellor, non vai descaminar a cousa, porque claro, vexo que Ortega tamén decía que la mujer é un ser para outro. Ortega y Gasset. En fin, eran outros tempos, as cousas van cambiando, non se pode xulgar os que antecederon, igual que se viñeran hoxe en día, pero o sustrato vai quedando que vos vou a contar. Non me vou estender.
Entón, claro, a literatura foi tradicionalmente un terreo reservado para homens, marica, maiormente, non? Salvo excepcións senlleiras, daquelas que se atreveron a poñer unha pluma, incluso poñendo un nome masculino, non? George Sand, Fernán Caballero, e outro directamente lle usurparon a obra, pobre María de la Ole Harre, non? Non me acordo todos os días dele, pero casi, escribindo cousas maravillosas e firmando o seu marido, elevándose todas as honras, el Gregorio Martínez Sierra. En fin, que hai moito que descubrir. No noso grupo sempre falamos de que entre as mulleres hai que aplicar sempre a filosofía da sospeita. Nada do que nos contan, moitas veces, na maior parte dos casos, ten que ver co que sucedeu en realidad. Cando nos dicen unha cousa, sempre nos temos que preguntar, será de todo certa ou que habería detrás? Isto, levanos, tirando desos fios, levanos a moitas cousas, en fin, impactantes, non? Entón, claro, estas mulleres que vos atrevedes a coller a pluma, pois, realmente, algunhas veces vesemos como unha manifestación de arrogancia, mira para onde vai esta, atrevemento, pero Marica Campo leva moitos anos facendo. Ela ten moitas estrategias que dulcifican, como é a súa persona, doce tamén, non? Pois estas posibles críticas que nunca faltarán, porque no traballo das mulleres sempre se vai mirando con lupa, a ver non vai a ser, que se nos escape algo. E, bueno, mirando por ali, atopei o libriño dele que me trouxen cando o presentou o sestinario 36 más 3, e digo, onda, mira por donde xa me allanou o traballo, xa me facilitou o traballo, porque na misma, no poema 21, fala vai, un autorretrato. E entón digo, mira, esto é tal cual, quen se vai conocer mellor que ela mesma? Entón, Marica, di, adoito presentarme cun sorriso, de xeito que semella que son leda. Bebo soa a copa dunha sombra e teimo en ocultala tras os dentes, mas todas as feridas me fan marca e teño cicatrices nos meus sonhos. Digo, buf, eche moita Marica, eh? E continuo por saltar a outra estrofa. Velaí o meu retrato, son moi leda, ate onde dou chegado cos meus dentes. Alén deles, gravitan sempre os sonhos a superar soñando a propia marca. Mais longe ainda, boa a miña sombra, onde xamais a alcanza algún sorriso. Parece-me que son un autorretrato que, non sei, polo menos a mí, suxestionoume moitas cousas. Moitas maricas, seguro que hai máis de unha. Que vou dicir de Marica e da súa familia, que naceu no Val do Mao, o Incio sempre anda pululando, é unha muller brava, como terra brava é o Incio, en boca de Ángel Foli. Toda a súa producción literaria pois está atravesada por varias liñas que todas e todos coñecemos. Unha é o uso dunha lingua galega e de calidade, é dicir, vese o empeño do uso das verbas axeitadas, a igualdade de xénero e a visibilidade da problemática das mulleres, nomeadamente daquelas que optan por ser independentes e rebeldes, a recuperación da memoria de moitas destas mulleres injustamente tratadas, a defensa dos dereitos nacionais da Galiza, a xustiza social, etc. etc. Pero hai un adxetivo que sei que che adicou Manuel María nunha destas descripcións que facía da túa obra, e che di que eres unha voz circia e madura. Teño que confesar que ao toparme ca palabra circia dixen, ai, debe ser de Circe, e hasta pronunciaba mal, Circe, e yo, xa, seguro que é de Circe, porque claro, anda, o tema das mulleres, a Ilíada, Circe, a Ínsula, en Penélope, e non, tiña razón Manuel María, pero que ignorancia a miña. Circia é unha voz íntegra, segura, madura, tiña moita razón, pode toda a razón a Manuel María. Pero, aí tamén sei coa xefimo, claro, Circe, que era da miña ignorancia a onde fui a dar con él, non existe no dicionario da Real Academia, pero bueno, xa non se pode abrir,
porque Circia tamén parece que é a túa obra. Entón, non vos vou a cansar xa con máis, palabras, en fin, pedinche a luz prestada, outro dos libros estupendos dela, o Sestinario, que xa acabamos de decir, Confusión e morte de María Balteira, onde houbo lume, en memoria para Xoana, tamén mestura o pasado e o futuro con coa memoria, como valor que hai que garantir o ser e estar no mundo. E sempre Marica Campo vai a ser unha representante da nosa cidade e da nosa provincia, porque por aí fora di que Marica é Lugo. Falta dicir que Lugo así é Marica. E Marica Campo, hai que decirlo, foi elixida protagonista do quinto día das galegas nas letras. Así que, a partir de agora, a chefa de referencia, porque eres a señora, a nosa señora das letras 2018, que se fará entrega os actos protocolarios o día 15 de agosto, lá por terras de Santiago. Non, é aquí, veñen eras aquí, as da Sega. Ah, pois logo eso xa está feito. Quedamos todas e todos convocados a ir o 15 de agosto polas terras da Fixa, non? Pois é o meu barrio. Xa me quedo todo na casa. Eu pensei que iba a ser en Santiago, porque non estaba moi informada, pero bueno, a data xa sabía, hai que ir reservando o 15 de agosto para acompañar a Nosa Señora das Letras. María Pilar Campo Domínguez. Que estamos gustosísimas de que nos estés acompañando esta tarde. Así que, nada máis. Deixamos que con todo... Pois despois de agradecer a súa presencia aquí as estas autoridades femininas e a presentación tan xenerosa que me fixo a amiga Simón, Carmen Simón, e ponme a comezar. Non sei quen dixo broche de ouro, eu deixaría de ouro pelo. Xa sabedes que é un perfil, pero non é ouro todo o que reloce. É moito atrevemento que este eu aquí a falar de feminismo, e non porque eu non me considere feminista, sino que non son especialista nin investigadora neste tema. Entón, o que vou contar, pois, ten moito que ver coas miñas lecturas, coa miña experiencia, pero non coa miña especialización, non? Tamén quero falar de que hai un PowerPoint, dame moita vergonza que non sei pronunciar ben os nomes en inglés, porque non sei inglés, e sei que aquí hai profesoras de inglés, pero por eso quixen facer este PowerPoint un pouco para, se non se entenden os nomes que eu diga, por lo menos que estén aí. Eu creo que a traducción é algo así como puntos de forza, non? E claro, todos sabemos que os puntos de forza, se se ponen moitos, tocan menos forza a cada un. Entón, quero dicir que o meu PowerPoint non é ortodoxo. Que debería de ser 3-4 cousas e nada máis. Pero ten aras de facer a cousa un pouco máis amena ou, non sei, ou mellor polo meu pasado de mestra, pois... que gustaba das ilustracións e todas esas cousas, pois, ponendo algunha cousa máis. En canto a Circio, usaba Eduardo Condal, referíndose a un tipo de vento, que non o traían os dicionarios, se nos fiamos os dicionarios, xa podamos por completo galego a expedición, deixámonos sin colgas, porque palabras absolutamente usuais, pois, non aparecen. Sei que se fixeron estudios sobre a lingua dos escritores galegos e a mí nunha ocasión estaba facendo ese estudio discutíame que a palabra arela, que era un invento, inventos son todas, pero que non existía, que non existía, sería oía eu a Carolina, que era unha señora de Nacena en outra, pero 1860 ou 70, non sei se non teñen razón. A idea de que o que non conhecemos pois non existe. Ben, e dito eso, pois,
de Seguras, facendo o estudo da Deusa Branca, que é o estudo do mito poético, aseguraba que as mulleres non podíamos ser máis que bruxas ou musas. Históricamente xa é de todas e todos coñecido que a muller era a inspiradora do home, a Laura de Petrarca, a... non vou seguir con nomes porque entonces xa me sale do carreiro. Existe a primeira pregunta que se fan sempre nos foros feministas os que estudan estas cuestións é se existe unha literatura feminina, primeiro. Existe porque existen as mulleres. Entón, iso é unha cuestión que xa non se pode poñer en dúbida. E, cal é a considerada literatura feminina? Pois, afeita polas mulleres. Ou, afeita para as mulleres. Entón, nese sentido, La perfecta casada, de Fray Luis de León, sería literatura feminina, e un puro líder, esta nosa mentalidade actual, pois é un puro disparate polo papel que reserva a muller, escribindo para unha sobrinha que ia casar, para que fose a perfecta esposa, que fixese feliz o pero ben, literatura feita por mulleres. Entón, o primeiro que nos podemos preguntar é que é ser muller? Se entendemos que a muller é a fémia da especie humana, unha serie de características anatómicas e fisiolóxicas que nos distinguen dos varóns, a escrita das mulleres, a literatura das mulleres, será un produto biolóxico, como o leite materno ou a menstruación. Daquela, a nosa literatura non sería cultura nin historia, sería un produto biolóxico, cosa que non se pode considerar así. Mary Wollstonecraft, que agora pronunciado como cuidades, pois a filósofa e escritora inglesa no século XVIII, nai de Maria Shelley, a autora de Frankenstein, escribiu Vindicación dos Dereitos da Muller en 1792, e dela é afirmación: as mulleres non nacen, fanse. Isto repetiu despois moitísimas veces Simone de Beauvoir, distintas variantes, pero a idea era exactamente a mesma. É, polo tanto, unha construción social. Non é o mesmo ser muller en un lugar que noutro. Se vemos, puxen este mapa, onde se ve a situación de pobreza do mundo, non é o mesmo ser muller nun dos lugares estes que están pintados de verde que nalgún destes lugares que están máis en vermello ou un verde menos notable, non? Incluso nalgún que está en verde, a cuestión das mulleres, por moito dinheiro que teñen e moito que manexen, pois sigue sendo puramente ancilar, é dicir, de escravas do señor, do seu señor. Non é o mesmo ser muller con economía que con outra, ou unha religión que con outra. Aquí quixen poñer, pois, unha muller negra, quizáis dunha tribo que terá cultos ancestrais, unha chamana, unha... A ver, do tíbet, como se chama? Unha muller budista, unha musulmana, unha sacerdotisa que, curiosamente, son moi avanzadas, xeralmente, xa primeiro por admitir o sacerdocio femenino, cosa que non pasa na nosa cultura en a Iglesia Católica, puxen unha executiva e puxen unha monxa. Como podemos pensar que para cada unha destas mulleres, ao decir muller, estamos dicindo a mesma cousa? Estamos dicindo cousas absolutamente diferentes. É dicir, todas teñen unhos roles que foron deseñados que, de alguma maneira, foron aprendendo que fose dun xeito vicario, é dicir, por exemplo, polos exemplos que recibieron na sociedade en que viven, a parte da educación indirecta. Por iso, falamos de mulleres escritoras, sempre que falamos de mulleres escritoras,
non falamos de escritoras feministas, podemos falar de tres tipos de mulleres. Puxen aquí unhas portadas dunhos libros, por exemplo, un que é un estudio sobre a Rosalía de Castro, o Clamor da Femenina, que estudia a Rosalía de Castro como a primeira feminista galega, a muller en Galicia, de María Xosé Queidá, ou Grey, que é a autora das Non sei cantas sombras de Grey, que eu nunca li, pero que sei que, polo que me contan, pues, de feminista non ten nada, non está escrito por unha muller. Así que poderíamos ver tres tipos de escritoras. Primeiro, as que se adaptan e asumen todo o sistema patriarcal e escriben como os homens. A linguaxe e a cosmovisión son masculinas. Ensaltándolles, atopa xa o camiño feito. Non teñen que desbrozar, non teñen que dar o que aquí chamábamos o chan, que hoxe creo que xa non se vai, facer bouza, roturar a terra. Non, está todo feito, teñen todas as imaxes, todas os roles repartidos. Estas, claro, parten dun espacio privilexiado, que van a topar moitos cómplices. E o mellor éxito a costa de excluir as súas conxéneres, as demais mulleres. Logo hai as que adoptan estrategias disimuladoras, enmascaradoras, e aínda aparentando asumir a linguaxe dos homens, o sistema establecido, entran nel, pero para subvertelo, para cambiálo. Isto é un exemplo do Rosalía de Castro, como sabemos. E logo, hai as que se enfrontan abertamente contra o sistema patriarcal e empezan a nomear o mundo pola súa conta, conscientes de que non se nomea non existe. E a miúdo, estes tres estadios danse dentro dunha mesma escritora. O mellor as que empezan hoxe, se son conscientes, xa non os van percorrendo, pero a moitas, moitas, eu recoñezo ter escrito cousas machistas. E co tempo creo que me vou depurando todos esos pegotes que me veñen, pois de ter como principales referentes durante moitísimos anos, pois un tipo de literatura, un tipo de educación, un tipo de familia, etcétera, etcétera. E iso, no meu caso, que éramos unha familia absolutamente, por maioría, mulleres. Sete mulleres frente a un irmão. Pero, ainda así, pois, fomos educados moi tradicionalmente, non? Entón, o sistema patriarcal, creo que non fai falta que o aclaremos, pero porque vexo que hai aí xente nova, que unha profesora tivo a ben aconsellantes que viñera, cosa que lle agradezo, porque se o mundo a cambiar, pois, ten que empezar pola xente nova, non? Pois, o rol para a muller, reservado polo sistema patriarcal, era ser sumisa, ainda sabéis que non hai tantos anos, unha italiana escribiu, cásate, e ser sumisa, e que o aconsellado por bispos de polo sur do Estado español, como un libro moi conveniente. Que se nos metemos agora mesmo a buscar cousas sobre a teoría de xénero, a que responde a idea de que a muller non nace senón que se fai, e o machiño non nace senón que se fai, a un neno que cando colle un delantal ou algo da cociña ou unha vasoira e din eso de mulleres, xa están facendo o machiño. A nena que cando lle din que isto non é propio de nenas, subir a un cabalo, trepar por as árboles, eu sufrindo moitísimo, porque me chamaban a que era unha perica, que iba para a nena, hai unha confusión e todo, porque non me gustaba tanto xugar con bonecas como xugar a subir por as árboles ou a andar en moto ou outro tipo de cousas. Neste caso, non lle teño que botar culpa a miña nai porque entendía que esas cousas me gustase porque tamén lle gustaron a ela. Pero iso xa en primeiro lugar, porque no fondo era unha rebelde tamén. Pero o normal e o sistemático, sabedes que é iso, pedir xoguetes de nena
de nena, xa dixen un tenejendo na mesma, os considerados de nena para as nenas, de nena para os nenos, color azul para o neno, color rosa para a nena, etc. Eso son, o menos, o sistema patriarcal, pero son os elementos tamén. Decía eso, que a miúdo, pues, todas as que escribimos, pasamos por eses tres estadios. Natalia Ginsburg, non sei se vos soa, que era a mãe de Carlos Ginsburg, un dos fundadores da microhistoria, pois esta señora decía que ela, ao principio, o que desexaba era escribir como un home, como se ese fose o valor, porque pois, a propia Rosalía tiña claro, eso mesmo, cando dicía que as que cantan as pombas e as flores, todos dicen que teñen alma de muller, eu que nas canto, miña versión da Paloma Aide, que aterei, sabía perfectamente que non estaba escribindo o que se consideraba que era propio de mulleres. Facendo un poquinho de historia, vou dar saltos para atrás, para adiante, para uns lugares e para outros, porque me caracterizo pola miña anarquía. Este ano celebrase aquí, ou celebrouse, pero vamos, sobre todo vamos, o Día das Letras Galegas, dedicado a unha muller, a María Victoria Moreno. Cantas van, cantas mulleres? Rosalía, que foi a que iniciou, Francisca Herrera Garrido, María Mariño e María Victoria Moreno. Cantas. Frente a 45 horas. Habería que dedicarse 39 anos seguidos o Día das Letras Galegas a unha muller. O que pasa é que non as hai. Sí, agora hai esas moitísimas máis, pero que leven 10 anos mortas. Claro, que sea outra das cuestións. Pois non, estou pensando agora mesmo, pois eu sei, que xa levemos 10 anos, Xela Arias, Luisa Villalta, non sei, porque despois esta pura Vázquez, Dios, sí, pero non sei se era ainda os 10, pero non hai máis, é que non hai, porque a historia foi a que foi. É que non había máis mulleres escritoras. Eu estou certa de que moitísimas mulleres, precisamente por tipo de vida que levaban, por levar unha vida máis recollida no fogar, por non poder expresar moitas veces todo o que sentían, que escribirían moito máis, que farían como a protagonista de Mara, un personaxe da Rosalía de Castro, que escribía e ela mesma rompía todo o que escribía. Mulleres Premio Nobel. Hai 14 fronte a 100 homes. Saben que hai dous anos que non houve por as dúas guerras, un ano dentro da Primeira Guerra Mundial e da Segunda Guerra Mundial que non entrega do Premio Nobel. É que non había máis palabras, máis mulleres escritoras. Falamos de palabra escrita que se fai pública, repito. Seguramente moitas escribían, pero non publicaban, non mudaban a coñecer. Outra pregunta, desde cando escriben as mulleres, entón? Pois, dase a circunstancia de que as mulleres escriben desde sempre e de todo. É que tendo en conta que a escrita e, portanto, a historia, porque a historia empeza coa escrita, xa sabemos que a historia non empeza ao mesmo tempo en todos os lugares do mundo, porque a escrita chegou en distintos momentos, non? Pero aonde primeiro chegou a escrita, como ben sabemos, foi a Mesopotamia, aquela escritura cuneiforme, non? Pois resulta que a primeira escritora da que temos noticia era esta Duanna, que non sabía ni siquiera se é certo que este é o seu nome, que era filla do rei Sargón de Acadia e é alrededor do ano 1300 antes de Cristo. Ela escribiu un himno a Inanna, que era a Nai Terra, a Pachamama dos americanos do sur. Todo así, ponendo solamente así alguma cosa soltinha, non? Para facer un pequeno percorrido. En Safo de Lesbos, ou de Mitilene, é considerada por Platón a décima musa. Outra escritora, pois xa apunta a antigüedade. Outra escritora, Agripina a Menor, que era a mai de Nerón.
Imperatriz Romana, do 16 después de Cristo, casou terceras nupcias co seu tío Claudio, fixo que adotara a Nerón, e despois envenenou-no, e despois o seu fillo tamén a matou a ela. Ela escribiu unhas memorias persoais, onde se podía ver a súa disoluta vida. Tenía moitos amantes, pasaba o vento, claro, facendo a veces o mal. Despois houve outra escritora aquí nunha situación tremenda en Roma, que era Vivia Perpetua, que está ao lado de Felicidade, que foron as dúas mártires, e non estaba nin bautizada, pero que digo que estaba tendo certo contacto cos cristianos, que se quería facer cristiano, meterona no cárcere, botaron as ferras. Son moi consideradas santas pola Iglesia Católica. Foi moi valente, sei todo isto, pero é que ela escribiu unhas memorias do cárcere. Como vemos, os temas son según o que cada unha estaba vivindo. As que vivían fuertes paixóns amorosas, pois escribían daso, as que tiñan outras aspiracións ou outras experiencias, pois de outras cousas moi diferentes. Na India, en Arabia, en todas partes, temos mulleres que escribían. Se pensamos en Galiza, quizáis a primeira... Oye, ¿podéis entender? Sí, sí, sí. ¿Qué está? Que no está a cheires tanto. ¿Ah, sí? Pues avisádeme. É que eu non tenho que falar, porque se... Si non se para o micro. Sí. Ben. Esto que... Facer un breve percorrido por Galiza. No século III, ou unha muller, da que seguro que a todos nos soa, que escribiu un libro, eu teño da biblioteca Labac, que se chamaba Itinerarium, que é a viaxe a Terra Santa dunha muller que se chamaba Eseria, outros, incluso chegan a chamar Silvia noutros textos, que parece ser que era unha hispano-romana, non existía Galicia, era a Galaequia, pero era, desde logo, do noroeste peninsular, quizáis fose do Bierzo, parece que era cuñada de Prisciliano, é parente da muller de Teodosio o Grande, desde logo, para poder desplazarse polo mundo, facer unha viaxe tan longa, tiña que ter certo nivel, non? Como irei desprendo, casi todas as mulleres que puderon escribir foi porque tiñan unha situación que xe lo permitía, por alguna razón. Esta muller non só visitou o Terra Santa, sino que visitou, pois, que sei, o Éfeso e outros lugares que tiñan que ver coas escrituras. Na primeira parte, pois, conta a viaxe, e na segunda parte, conta como eran os rituais religiosos das zonas en que investigo. Outra pregunta que nos queremos facer agora é se na Idade Media, igual que houve aquí, trovadores e xograres, se houve trovadoresas, por chamarles de alguna maneira, ou xograresas. Non temos ningún texto de ninguna muller, pero sí sabemos que as había no sur de Francia, na Occitania, é porque había ali trovadoras, chamaban esas trovarits, pois porque no sur de Francia había unha norma legal pola que as mulleres herdaban, entón tiñan o seu propio patrimonio, e ademais os homens estaban tan entretidos nas cruzadas que non lles daban trabalho na casa. E eran elas as que administraban a súa fortuna. Entón, iso proporcionaba-lles unha gran liberdade e, por iso, pois delas, conservanse moitísimas obras. Hai, bueno, moitísimas, a punto de dicir, 23 poemas, pero 4 mesmo coa anotación musical. Aquí, pois, sabemos a soldadeira, sabemos o coñecida que foi unha delas, a María Valteira, que eu tanto quero, porque me parece que foron moi injustos con ela, que insultaban demasiado. Estaban moi mal vistas, estaban proscritas pola Igrexa, porque, ademais,
parecía más oficio que o de bailar e dar pincha carneiros. No sé, como XVI, así, a autora galega coñecida era Isabel Castro y Andrade, que era a condesa de Altamira, que nos queda dela únicamente en galego, un soneto. Pero escribir un soneto xa era moito, porque era un momento que se estaba introduciendo esta forma, non? No século XVIII, Francisca de Isla e Losada. Como escribe esta muller? O por que escribe esta muller? Que non era libros enteros. Pois porque era medio irmá do padre Isla. Entonces, pois era unha muller moi ilustrada. No século XIX, e antes de Rosalía, escribiu Nicolasa Añón. O apelido tamén nos sona, era irmá de Francisco Añón. Pero non sabía escribir, era analfabeta. Entón, se la acompañía as cousas de memoria. E tiña un fillo cura. Na parroquia, en que estaba o fillo de cura, que devía estar ali cuidando, había un mestre que recolleu por escrito o que ela guardara aquí. Vedes que é irmá de escritor, Francisco Añón. O sea, tiña que haber algún elemento masculino, de alguma maneira, para que se dé un catalizador de tal feito. Avelina Valladares, pois que é irmá de Marcial Valladares, o que escribiu Maxina ou a filla Escuria, que era da Estrada, tamén é do século XIX, non sei, fixo os poemas en galego. Pero de que tratábamos? Pois temas religiosos, despois de costumes. Marcelina Soto Freire, que era aquí, que era irmá do Soto Freire, do editor, entón, pois tamén viviu un ambiente, mesmo ela foi editora, entón viviu un ambiente que lle propiciou a posibilidad de escribir, pero non as publica, non eran, non que, estas últimas, Avenida Valladares, Marcelino Soto Freire, eran revistas a publicar por modestia, porque se consideraba, hombre, que unha muller que era sobre xa, eso dimos lugar en moitos máis casos. E despois, a primeira que escribe un libro completo en galego é Rosalía de Castro, en 1863, Follas Novas. Temos xa o que se chama unha nai simbólica para todas as escritoras galegas. Non temos o texto para... Temos un punto de partida diferente a todos os demais, as demais literaturas. Seguidora dela foi Filomena Dasto Muruais, que esta señora era de Ourense, morreu na Coruña, e escribiu un libro que se chamaba Follatos, publicou no 1891. Era casi unha copia do poema de Sor Juana Inés de la Cruz, Hombres Necios que acusáis a la mujer sin razón. Pois dela tamén era así, empezaba Hombres Necios, etc. E tamén tiña moita influencia do discurso das mulleres do padre Feixó. No século XVIII, pois escribiu un discurso en defensa das mulleres, que comeza dicindo, en grave apuro me poño ou algo así, porque sei que defender as mulleres é casi ofender a todos os homens. Logo, Francisca Herrera Garrido, que xa se dedicou o Día das Letras Galegas, que naturalmente que era unha autora totalmente metida dentro do sistema patriarcal, bastante... Hai que mirálo todo con relación á época, pero non era... Non se pode comparar con Rosalía, ni con outras galegas. Escribiu Nébera, unha novela, unha muller galega, que sería un ensayo, pero ela o que estaba era reforzando os roles tradicionais da muller, reforzando o sistema patriarcal. No século XX, Carmiña Prieto Roco, que sabedes que era de Vilalba, foi precursora do teatro galego. Escribiu 6 pezas de teatro. Escribiu poesía, era epígono de Rosalía, é dicir, imitaba a Rosalía de Castro, pero teña o seu valor no seu momento, porque era o modelo que máis coñecían. Había tamén unha Herminia Fariña Codiar, que escribiu poemas de exaltación franquista de religiosos, pero fixou, según parece, por supervivencia,
que morreran os pais, morrera yo, a mí non tiño outra saída. Despois, xéneros na prensa, en libros para ensinar, ou sea, xéneros didácticos, pois eu mesma recordo a Esther Gallo Lamas, que era que foi directora da ANEJA, recordo que chamábamos o padre Manjón, que se estaba falando o padre Manjón, Mercedes Cristo Troposo, a veces metían algún poema propio entre as obras que facían, pero foi o máis, antes logo estaba reforzando máis unha vez o discurso da guerra. Pero chega a guerra, que é xa pregunta chamase civil, porque non sei, pois, non se chama civil as guerras intestinas, non? Pero que eso sí que sempre me chamaba a mi atención, porque se dicen guerras intestinas. Non pensaba que eran guerras de dentro, non? A guerra civil vai suponer ruptura, porque nos comezos dos anos 30, coa primeira casa da República, pois xa hai un feminismo bastante incipiente, decir, polo menos no teórico, e en certas mulleres, pois bastante notable. Pero isto vai ser o machado. E estas cousas que poño aquí eran aquelas que había que repartir todas as cousas. Hablo sentido a sus anchas. Ten esta la cena. Planea con tiempo una deliciosa cena para su hija. Prepara su plato favorito. Guía de la buena esposa. Conta regalos para mantener a tu marido feliz. Sé la esposa que él siempre soñó. Sé dulce e interesante. Su aburrido día de trabajo quizá necesite mejorar. Tú debes hacer algo lo posible para hacerlo. Una de tus obligaciones es distraerlo. No hacer viajes, no los acudes con problemas insignificantes. Cualquier problema tuyo es un pequeño detalle comparado con lo que él tuvo que pasar. Es porque era así, es mucho más. Yo recuerdo de ver muchas más páginas en las que decía, por ejemplo, bueno, se está armando de queixes, tal, pero antes de que llegues, ya tengo pelo con una cinta, si es el caso, decía que esto es, pues, los papeleños, porque viene todo un tratado de cómo se estudiaban los institutos en ensino y a lo que ensinaban. Estas eran as máis simbólicas que había, e as casas que estaban colocadas desta maneira. Recordo que decía que a que encendese chimenea para que alguien chegase, que creo que se refería a un certo tipo de clase social, que chimenea non había en todas as casas tampouco, pero así era. A muller, pois, como as gaisas, non? En fin, total que morto o dictador, pois distingue antes da morte do dictador, por os anos 50 danse a coñecer mulleres que están escribindo xa no 36 e outras que empezaron a escribir tamén máis tarde, por iso diferenciamos dúas xeracións, unha que sería a de 36, a que pertencería María Mariño, a que tamén xa se dedicaba as letras galegas, e esta muller era a muller dun mestre, como recordaredes, pero tiña moi cerca a influencia de Uxío Novoneira, que influí moitísimo para que la escribiera. Despois, Pura Vázquez, tamén poderíamos chamar, nomear a súa irmá Dora Vázquez, van un outro mundo e xa non é cuestión de falar mal, pero que Dora tenía que estar. Pero a que realmente estaba por dereito propio era Pura, que era boa escritora, e mesmo, bueno, xa empezou nunha época escribindo en castelán e ten unha poesía moi boa, despois en galego, quizás con menos dominio que do castelán. Escribiu poesía sobre todo, pero tamén escribiu unha novela e algún teatro. E tamén estaba nesta, porque hai outro feito que moitas destas mulleres que escribían nunha determinada época ainda están escribindo hoxe. Hai poemas e poemarios nos últimos anos de Ruth Pozo Garza, que é desta xeración do 36,
que teñen a modernidade e a actualidade de outros, ou máis, de outros que son xente nova. E tamén estaba María do Carmen Krukenberg, que morreu tamén hai algún tempo, e que escribía unha poesía, alguna inspiración neotomadoresca, e logo poesía intimista, poesía amorosa, na toda época, porque logo os últimos libros que deixou xa son de máis compromiso social, de que non se pode, as obras pues, son dinámicas e os escritores tamén evolucionan. No 75 morre o ditador, resulta moi denso, moi pesado isto. No 75 morre o ditador e coincide que aquel é o ano internacional da muller, que iso vai crear pues, unha certa inquietude con o feminismo. E a poesía cambia, hai un cambio de rumbo, se hai unha poesía da poesía, que se chama metapoesía, con moita máis capacidade para expresar e significar. Fanse unha serie de antoloxías que nos poden dar idea de o tratamento que recibía a muller. Hai unha antoloxía de 1988, que non ha sido por orde cronolóxico, de Elisa Vázquez de Rey, que coido que é daqui de Lugo. E xa, andar. Pois, sí, pois chamase Queimar as Meigas. Ela dedica ya totalmente ás mulleres. En aquel momento, antologa a 33 mulleres que teñen un libro editado e outras 30 que con obra, pero que aínda non teñan un libro completo editado. Así que fixaros en que proporción xa as mulleres se van atrevendo a publicar. No 76, González Tercés fai a poesía galega de posguerra, desde o 39 ao 75, só figura Pura Vázquez, María Marín, Luz Poz e Xona Torres. No 84, César Antonio Molina, conocido porque é poeta tamén, un español, non fixo un galego, foi ministro de Cultura, e na súa antoloxía solamente figura unha muller, María Marín. No 84, Xosé Báez García, que tamén é lucense de Chantada, tamén fai unha antoloxía desde o 76 ao 84. Hai 44 poetas antologados, solamente entre eles 4 mulleres. Xa, había moitísimas máis. Camilo Noya, no 92, fai tamén unha antoloxía de 16 mulleres, que xa é propositadamente feita con poesía de mulleres, e mesmo ilustrada por mulleres, entre as que está a recentemente falecida Berta Álvarez Cácaro. Foi un camino moi longo, o das mulleres, tuveron que se enfrentar con moitísimos atrancos, e é porque sabían, porque xa dixemos ao comezo, que ou eran musas ou eran bruxas. Hai toda unha serie de episodios vividos polas mulleres que quixeron deixar de que tuveron o que chamaban na literatura anglosaxona esa ansiedade autorial, é dicir, de ser autoras coñecidas, non? E pasaron despois, viviron moi mal. George Sand, que sabemos todo que se chamaba Aurora Dupin, pois contaba que nunha ocasión estaba unha cea ou un acto social, un tempo, que estaba nun gabinete falando con un señor. E ese señor dixolle, créame, que non dixolle moi solenemente, trae a nenos ao mundo en vez de libros. Sería imposible, mesmo para a muller máis inteligente, escribir unha obra boa. E ela, deu un ataque de risa, pechou a porta do portazo, despois de dicirlle, siga vostede mesmo o seu consello tamén como poeta. Pensaban que Xosé Sá escribiu moitos libros, entre outras cousas, necesitaba vivir deso. Tivo 6 fillos, creo que casi todos os mesmos dos pais, o xa que fixo o que lle deu a gana. Un dos seus amantes foi Próspero Mérimée, o de Xoa Carmen, que da ópera que está baseada
foi o libreto do Atera de Vicente Carmen. Este señor estaba un día dormindo con ela, pero ela madrugou porque ela tenía que escribir porque vivía de eso. Despíase de home porque era que salía máis barato. No meu caso de María Antoinette, a pintora, que se vestía de home para poder entrar nos matadoiros porque pintaba reses e cosas así, que é outra esquecita Rosalía de Castro, no prólogo de Todas Novas. Pois nada, que cando eu viu a Jorge Sano, ou seja, a Osorio, encendendo o lume da chimenea, porque era un día de esos fríos de inverno en París, soprando así para encender, confesa o mundo próspero que lle desapareceu toda a paixón amorosa por ela. Eso era un oficio indigno de unha muller. A reina Victoria de Inglaterra, xa, suposto que é xa exemplo de conservadurismo, pero, ao fin, era muller e ela facía o que quería e o que podía, que era todo, como o suposto que tiña, non? Pero, entón, dicía que, bueno, que ben, que as mulleres que podían escribir, pero que moito cuidado, que non anduvesen con esa teoría tan nefasta de defender a igualdade de dereitos dos homens e das mulleres. Ou Juana, outro caso, Juana Teresa Juega, que non escutou familia en Lugo, que eu discutín e agora con a súa familia, curiosamente. Pois resulta que é un médico, que escribiu un libro de poemas, era noiva dun militar, un sexentemente ou algo así, e entrevistouse co editor para publicarlo. E, estando na casa de baños, apareceu furioso o noivo porque fixera eso, se entrevistara con un señor, porque non podía publicar un libro con unha muller. E entón, disparou un tiro, non matou de milagros, pois ela safou, el marchouse correndo á praia a suicidarse, se fixera primeiro se aforraba eso, pero sin máis, era o máis novo. Hai outros asesinatos tamén moi famosos, pero que non teñen que ver coa literatura, sino de refilón, como o caso da boa da Pardo Bazán. Tamén teñen moito que ver co machismo, porque o feminismo e a literatura, pois van, a literatura feminista, van para ellos, evidentemente. Interésanos moito a literatura anglosaxona, porque aí sí que houve moitas mulleres que teñen que ver moito coas obras que temos lido, que vivemos moita xente na nosa xuventude, e mesmo na nosa infancia. Merecerían detarse moitísimo en cada unha e estudiar moitas cousas, pero nin son eu a persoa adecuada, nin hai tempo, pero eran mulleres que non se desculpaban polos seus esforzos literarios e entonces definían-as como loucas ou como monstros. Eran raras por ser asexuadas ou eran raras por estar degradadas sexualmente por escribir o que escribían. Ana Brastri, do século XVII, é a primeira muller poeta en publicar un libro nas colonias de Norteamérica. Era putísima, tiña 9000 libros, e fai unhas declaracións que non resultan familiares, di ela: "Estou exposta a cada lingua mordaz que diga que na miña má mellor cara unha agulla. A pluma de poeta todos desdeñan, así que debín errar, porque tal carraxe botan sobre o enxeño femenino. Se o que fago resulta bo, non ascenderei. Dirán que foi roubado ou tamén que foi casual." Así que se prega a humildade que lhe imponían. Entón, di, non que non pide loureiros, como os homens, sino que pide así que unha coroa de pelixel e de tomino. E di, tamén, isto era para captar a benevolencia, para que non a despelixasen, pois que tiña unha musa louca, bota, manchada, e que ela non podía remediar, porque era da naturaleza débil, porque era muller. O sea, asumían todo o discurso dos homens, a hora
de presentar algo para captar a benevolencia. O Margaret Cavendish, que era a duquesa de Newcastle, que estamos no sei como dizer, era chamada Louca Maggi. Fai como anterior e di, non cabe esperar que escriba tan sabe e enxinosamente como os homens, sendo do sexo feminino, cuxos cerebros e natureza mesturou os elementos máis fríos e máis brandos. E compara a escrita das mulleres co canto das merlas, que dice que as merlas non poden cantar como os galos, porque ten un peito menos forte. Pois igual, era pa xa disco. Chega a dicir, as mulleres viven como morcegos ou bufos, traballan como bestas e morren como vermes. Contaba Virginia Woolf que a xente se arremuiñaba alrededor do carruaxe dela, elevaban as fillas e dicían, mira, eso, así vas a ser tú. Así vas a ser tú, como que ibas escribir ou facer cousas desas. Usábala como un espantalo para asustar as nenas. Así que non lles quedaba outra que disculparse polo que facían, a baixarse, e se non era así, como o caso de Arthur Bell, que foi a primeira escritora profesional de Inglaterra, porque tamén necesitaba gañar a vida, pois estaba considerada como unha dama duvidosa. Estivo na Guayana Holandesa, escribiu novelas, teatro, foi espía, casou con un alemán, un rico, utilizou os 3 anos, con moita sorte que tuvo, porque ele casou para ter unha seguridade, e despois, xa nunca máis creo que xa perfixo o que lle petaba. Tuvo relacións escandalosas, era bisexual, etc. Así que, que fixeron? Pois retirarse toda a súa obra das librerías, porque todos que non podían, xa vemos que necesitaba escribir para vivir. Cando Virginia Woolf, no ensayo, unha situación propia, di, todas as mulleres xuntas deberían ir botar flores sobre a tumba de Afra Bell, pois ela foi quen lhes ensinou que tiñen dereito a reconocer que as súas mentes falaban. Por ele, a comezos do XIX, ninguna escritora seria, aí foi incluso máis para atrás, podía permitirse unha moral como de Afra Bell. Jane Austen, moi decorosa, en 1816, que sería incapaz, isto é tamén para pedir permiso, de acoplar esbozos ardentes e propios dos varóns no pedaciño de 2 pulgadas de ancho de marfil sobre o que escribía. Porque non sei se é simbólico, ou se tiña unha peza de marfil, porque era escribía no salón da casa. E por que escribía no salón da casa? Porque tiña que escribir no salón para que cuidasen os homens que se estaban tutelando de alguma maneira, neste caso o pai, que se non era o pai e o marido, ir mirando a ver que é o que estás escribindo. De aí que Virginia Woolf reclame o cuarto propio. Esta Austen nunca casou, e ainda en sentido a sensibilidade, querendo aparentar conservadurismo, describe a mulleres rebeldes. Charlotte Bronte, a de Jane Eyre, aseguraba a Robert Sotte, un destacado poeta da súa época, esforcéime en observar todos os deberes que unha muller debe cumplir. Que era facer as cousas da casa. E ten remorso, porque cando está facendo labores domésticos, non, ela o que preferiría era ler e escribir. Entón, como? Ese mismo sin presentimento producíalle remorsos. Outra, Emily Dickinson, a gran poeta, xa moi valorada, de Massachusetts, que naceu 7 anos antes que Rosalía, morreu un ano despois. Dille a Thomas Wentworth Dickinson, que era un pastor, porque mantiña unha correspondencia continua, que era un mal crítico literario, porque non a valoraba, ainda que despois, cando morreu, sí, foi un dos que procuraron que se publicase a súa obra, pero dicía allí, o de publicar está tan afastado no meu pensamento como o firmamento da man. Por que? Pois porque sabía o que lle había de costar, e encima escribía unha poesía moi hermética, pero se a chegaban a entender, pois daría moito que falar, non? De feito, deixou como 5.000 poemas atados con unha cintiña que ponía
esta é a miña carta ao mundo que nunca me escribe. E a desde logo, pois non mandou a carta. Luisa Maia Alcoz, a autora de Mujercitas, que, por certo, a nós teñámoslo na casa, non o vixo hablar porque eran protestantes. Pois, decía que tiña que dizer ser só unha muller ou reclamar que era tan boa como un home. Isto dicía Virginia Woolf, a Luís María, que dicose tamén que escribe ser mons para nenos, en vez de escribir novelas góticas que era que a ela lle gustaba máis escribir. Nós, repito, as escritoras galegas temos unha nai simbólica que é Rosalía. Non temos disculpas para non escribir unha literatura realmente que arrisque polas mulleres. Ela, como dice Virginia Woolf, tuvo que, en vez de escribir a miña reta, dar voltas. Non decir directamente o que quería, sino utilizar manobras de simulación, como fai no poema xoano, como fai no conto gallego, onde quere denunciar, por exemplo, a situación das mulleres que non herdan, que herdan os homens da familia. Entón, ese conto, se se ve sin saber a situación daquel momento, entende-se que é un conto machista. En cambio, sabendo que é que a viúva que enterrara o marido, que lle promete casamento aunque finxe ser parente, o que está buscando a súa supervivencia, porque senón quedaría pedindo por portas. Temos, entón, un antecedente tan poderoso que non podemos senón escribir, repito, sin medo por ser mulleres. Pero o machismo continua. O machismo segue existindo porque... Sigue habendo asesinatos. Sigue dando violacións. E hai teóricos do machismo dentro dos escritores. Eu creo que moitas das persoas que estamos aquí vimos aquel artigo de Umbral onde decía que a muller acosada tiña o sabor da caza. A muller violada, a muller perseguida. Ou Francisco Umbral, que publica unhas memorias onde queda claro que practica pedofilia, porque deitase con unhas nenas moi novas. Ou Sánchez... Este é Sánchez de Aragón. O Umbral era o que dixía antes, non? De todas as femias acosadas. Sartres, non sei que sale coñecido pola televisión, pero polos artigos aquí a Sartres, pois ese que vai a un programa de televisión que pasan unhas nenas que son de fora e que dicas que se están acostumbadas a vida lixeira, non? E que además que son as mellores, posto que olen mellor. Pérez Reverte non hai nada, Xavier Marías, parece que van conto Pérez Reverte nun artigo que van conversando, van falando, as mulleres que atorran con familia, entón, di, máis ou menos, que aquela facía xa un tipo de favor, dando xa un tiro, porque era gorda, ou a outra, xa xa un machismo, pero estes señores, pois, teñen tribuna pública. Isto... Vamos, que seguimos da mesma corda, que iso teria que ser prohibido, e logo moitos programas de televisión que tamén deberían ser prohibidos, non é puritanismo, e non estar fomentando algo tan grave que empeza con estas cousas. O machismo e a violencia empezan así. Existe alguna diferencia entre a literatura de homens e de mulleres? Pois sí. Eles, normalmente, avalan a... Perdón, sí. Sí. Van de un lado a outro entre santas ou diablesas. A muller non é unha muller normal que teñen que ser todas. Cambias mulleres, normalmente, pois falamos de mulleres
con virtudes e con defectos, superando as dificultades, no caso da escrita, pues, para poder escribir. Hai escritoras feministas desde hai moitísimo tempo, desde antes de que se utilizase o término feminista. Juliana de Norwich, 1342-1416, que estamos entonces no século XIII e XIV, esta Juliana de Norwich escribe literatura religiosa, porque era vivía nun cenobio, pero ten unha idea de Deus que se parece máis a que ten, por exemplo, o Papa actual ou a teoloxía da liberación, onde ofrece, chega a dicir que Xesucristo é unha nai, como dice con pai. Iso é moito feminismo para aquela época. E é por iso que a Igrexa non a descualificara, escribía sobre teoloxía, non? Cristín de Pizán, no século XIV, tamén escribe a cidade das mulleres, unha cidade de alguma maneira mítica, tamén feminista. Olympe de Gouges, que sabedes que escribe teatro, entón, esta non era unha clase social poderosa, a que di que se as mulleres ten un dereito a subir ao cadafalso, tamén ten dereito a expresar o que sempre non queren, a subir na tribuna pública, e a veces non morreu na cadafalso, non ten dereito. Verdade que dixera, ou unha idea par de Balzán, que xa está tida por a gran feminista, non só de Valera, pero eu diría que repetiría as palabras de unha boa amiga miña, que sempre di que o feminismo da Parra Bazán che cabe nun dente a Rosalía. Porque Rosalía realmente se mete entre as mulleres que sofren, e a Parra Bazán é un feminismo, sí, ten uns dereitos, que está en a mancada porque non admite unha academia, e cousas polo estilo. E ela pode ser como é porque é quen é. Pode chegar a poñer nun escaparate a súa obra con un traxe de baño da época, claro, pero marcaba as formas, e porque era Emilio Carpizán. Se pode ter todos os amantes que digo, que non pasa nada. E logo pode dicir que non sou de Castro, porque ten ideas socialistas, a súa religión, a súa razón, non se permite aceptar as ideas de Rosalía no seu homem. Pero é fallo que o respeta. Non teño nada con fallo, é que é claro. É que me gustan moitas cousas que escrito. Tambén escribía Carmen de Burgos, que asinaba como Colombín, tamén, non sei, outra escritora feminista, pois Virginia Woolf xa está archivitada o de aporte a Rosalía. Pero eu creo que o gran libro, así que é un paradigma de literatura feminista, é El Cuaderno Dorado de Doris Lessing. E por español, porque é no Criolín, no ano 78. Hai un dito que tamén fai moito dano, que non a literatura feminina, non existe literatura feminina ou masculina, senón boa ou mala literatura. Sobre a que se di moito. Pero, quen fixo o cano para decir cal é boa e cal é mala literatura? Homens. Entón, se vai ser un autor o que sexa o paradigma e o que van a seguir os que escriban. Xa repito que no noso caso, que no sorte do noso paradigma é unha muller literesa e está facendo avanzar moito a literatura feminista, a crítica feminista, que estudia a ideoloxía que hai detrás de cada libro. A quen favorece esta ideoloxía? Entón, bota unha nova luz sobre os textos. Esta ideoloxía, a patriarcal, por suposto que soporte, favorece os homens. E os homens, salvo as nosas excepcións, non van facer algo que os perxudica, que creen que os perxudica, porque non os perxudicaría. Sería un mundo moito mellor e vivía moito máis felices tendo, ademais, unha muller, unha compañeira real.
pasa que son, no sé, teñen que pasar moitos anos que teñen que ser educados os rapaces e as rapazas de unha maneira moi diferente, non? Que serve tamén este tipo de literatura ao capitalismo, está reforzando o capitalismo, porque se paga o traballo que as mulleres fan, etc., sen cobrar, pois o sistema caía tamén. Hoxe en día, ainda hai mulleres que sinan o nome de home, o que quere dicir que a situación mudou, pero non mano tropo. Por exemplo, a autora de Harry Potter asinaba J.K. ou J.K., non se sabía quen era, e era que unha muller. Pero por que o facía? Porque parecía que así iba a ter moito máis éxito, e así foi. O mellor non tería desplegado como oficio se non fora por iso. Así que agora ponemos un retrato de grandes escritoras, a Emily Dickinson, a Wolf, aquela é a francesa, sí.
perdoade si me extendí, pero quisiera unha hora de suceso.